Son Andrea Balsa Díaz, de primeiro A. Cartas de inverno. Os ollos de Teresa Louzado ilumináronse cando leu o remite do voluminoso sobre acolchado que lle acababa de entregar o carteiro. Ver escrito o nome de seu irmán, de que non tiña noticias dende hai case 2 meses, quitoulle un peso de enrida. Xa lle extrañaba a ela tanto tardanza, porque Xavier, estivese donde estivese, mesmo durante aquela longa estadía en Quebec, nunca deixaba pasar máis de 2 semanas sen chamala ou escribirlle unhas liñas, aínda que só fose unha tarxeta postal. Estaban moi unidos dende a infancia, malia a indiferenza de idade, e eses lazos, lonxe de afrouxaren, non fixeran máis que medrar co paso do tempo. Case inconscientemente mirou para as fotos que tiña en col do aparador da sala e veulle a memoria a broma que Xavier facía sempre que viña pola súa casa, e vía aquela morea de fotos enmarcadas, dispostas como se fosen as desordenadas pezas dun puzzle. Que tal segue o panteón das lembranzas familiares? Repasou unha vez máis aquelas imaxes que guardaban algúns dos momentos importantes da súa vida. Os 2 irmáns a carón de seus pais, na horta da casa familiar, Xavier con ela, no que debía de ser o aniversario dos seus 13 anos. Xavier ensinando libros, rodeado de xente ansiosa por conseguir unha dedicatoria. Ela e súa nai sentadas na terraza, o verán anterior ao seu pasamento. Como outras veces, a mirada de Teresa acabou deténdose na foto onde aparecían ela entre Diana e Xavier, ao pé da pequena capela do Monte San Roque. Lembraba ben o día en que quitaran aquela fotografía na Romaría de Agosto. Acababa de facer os 16 anos e tiña a sensación de ter toda a vida por diante. Que lonxe quedaba agora aquela etapa, fora aquel verán cando Adrián e Xavier empezaran a aceptala como compañeira nas súas excursións.